Xa lles dixen antes que hoxe Octavio, polo seu aniversario, trouxo aquí o termómetro a Estrella, que estamos todos prendados aquí no termómetro con este tekel, non? Un tekel, ou chamado tamén tekel ou dachshund, ou can salchicha. Can salchicha que está super de moda, Octavio. Originario de Alemanha. E están super de moda porque é un can pequeniño que non bota pelo, polo menos este tipo de... porque hai variedades, hai distintas variedades, e ademais son moi agarimosos, como podedes ver, Estrela, mira. Sí. Ai, que mimo ten. A Estrela, tela. Pois eu non sei por que tiña entendido que tiña mala leche os... O salchicha. Porque hai algo de verdade en todo eso. Ah, sí. O can tekel de pelo duro que se emplea sobre todo para cazar, e ten a veces un pouco rabudo, teñen moita personalidade. Ah, sí? Teñen moita personalidade, pero os tekel, os caninchen que se chaman, que son os miniaturas, e os tekel que son así de pelo curto, ou que teñen o pelo longo, pero que son máis ben de compañía, que non van a cazar ni nada deso, esos suelen ter un carácter bastante, un temperamento moitísimo mellor. E, Octavio, como sempre che preguntamos nesta sección, para que persoas recomendarías están indicados estos salchichas, estos Bueno, tekel? vouche dicir para que non estarían recomendados en principio. Veña. Para un rapaz novo que queira correr todos os días e facer footing, como comprenderás, aos 500 metros o can non pode correr moito porque ten unha columna moi longa. O sea, son tranquiliños, son de paseos curtos. Máis que tranquiliños é que se pode lastimar, pode ter unha lesión na espalda porque é un canciño moi longo, non vedes? Sí. Salchicha. Xa sabedes que estes cans casi se fixeron de laboratorio. Claro, teñen as patillas moi curtas. Teñen as patillas moi curtas, teñenas un pouquiño así dobladas e foi feito prácticamente no laboratorio e entonces para un rapaz novo, para unha persona tal, non. Para quen? Pois para unha persona que xa teña 60 anos como eu, para unha persona que leva unha vida un poquinho máis sedentaria, que non estea tan movido, que estea moito tempo na casa, gustalle moito o sofá, gustalle moito andar detrás dos ratos por aí adiante tamén, é un rateiro moi bo. E que sexa cariñoso, que sexa agarimoso. E cando dis que é un can como diseñado no laboratorio, que buscaban con el? Buscaba, sobre todo, ao principio caza, pero primeiro caza, e despois coller un canciño que fora fermoso. Ti sabes que eles teñen... É que ten unha cariña, pero... fíxense vostedes na casa, é que, vamos, é preciosa. Sabes que se chama rasgos neoténicos, que quere dicir isto? Ti cando falas con unha persoa que lle tes moito agarimo e tal, dices chuchurru, e co canciño, eles son uns vividores, porque eses con estas caras viven do conto. Claro. Eles sacámolos a pasear, non fan nada na casa, pero sí que fan. É que imagínase vostedes a Estrella pedindo así algo de comida con esa cariña que mete. Ai, por Dios. Bueno, é unha cousa que lín, Octavio, de que estos cans como que detectan cando unha persoa non é moi avispada ou algo así? Bueno, detectan cando unha persona non é moi hábil en algunhas cousas. Por exemplo, se ti fas unha demostración e ti estás convivindo, sobre todo con femias e desta raza, e se ti, por exemplo, vas e abres con xeito unha neveira, un frigorífico e colles comida e lla das, ou non andas tropezando cas cousas, ou buscas a vida, cóllete como, por así decirlo, como líder. Vale, esta muller está preparada para a vida e para colgar. Eso é. Ora, se eres un pouco trosma, se andas tropezando, se non das a topar as cousas ou non sei que, elas, que son as femias, as máis. Por qué? Porque ademais isto pasa en todas as especies. As femias, os machos teñen que sair a cazar moitas veces, menos os leóns, que son as leonas as que cazan, pero as femias están máis tempo xuntas, teñen máis comunicación, as femias de todo tipo, incluído o ser humano tamén. Estamos falando de bioloxía. Si, nós somos máis comunicativas. Máis comunicativas, en xeral. Pero entonces, elas, estas femias, están moitísimo, moi pendentes, porque non nos olvidemos dunha cousa, as palabras as leva o vento, pero os feitos quedan aí sempre. Eu podo che dicir, sí, é verdade, pero se me fixo así, non é verdade. Non, total. Entonces, os movimentos que facemos, a linguaxe corporal, eso é moi importante e eles fíxense moito. Que interesante que estes cans detectan, non, cando estamos, digamos, preparados para a súa crianza ou non. Bueno, e agora lle temos unha sorpresa, porque non só é que Octavio trouxera a Estrella, esta cadela tan bonita, senón que temos, deixase que esa Estrella por aquí, non? Que se vai facendo aí con o noso plato, porque vai ir Octavio a buscar uns cachorriños de tekel, bueno, que non o poden perder. Mira, Estrella está por aquí, pois como boa cazadora, que nos estaba dicindo Octavio, pois
Xa, ai, por favor. Este é para que o teñas ti. Pero que cousiña. E estes dous... Sabedes que facemos maxia, porque saleu unha grande hora convertidos en tres. A grande está por aquí mirando o plato, pero esta cousiña pequeniña, que bonitos. Bueno, pois son pequerrechiños, son preciosos. Fillos, non son fillos dela, pero quería traérvolos porque sabedes unha cousa, ter un cachorriño na man, ten un cadeliño pequeno, un cadeliño pequeno, o que nos fai é subir a oxitocina, a hormona do amor, estar máis tranquilos, dache paz. Nunca se te ocurrirá pensar o que falábamos antes, a neotenia, estas cariñas que che ofrecen a ti. Bueno, agarimo, amor... Que fíxense vostedes, son fermosísimos, pero estes canciños que están como en adopción... Estes canciños ahora mesmo están en adopción, están para que os leve a xente, hai algunhas persoas que os venden, estes exactamente non son meus, pero vamos, que non hai ningún problema. Bueno, é que sempre que saes en pantalla, logo a xente que ima o teléfono do termómetro que están vendo vostedes en pantalla, en plan, ai, que trouxe Octavio, por eso se dicía. E a outra anda por aí de Lurpia. Está de excursión. Por certo, esta que teño eu non para de temblar así, noto como... No, pero non tembla porque faga frío, porque aquí fai unha calor por culpa dos focos. Claro, pobriña, que lle pasa? No, moitas veces, mira, estos non temblan, pero se os xuntas se cadra con este, mira, pásame, o mellor telas máis frías. Ai, teño as heladas, Octavio. Pois entonces se cadra por eso. Mira, vela, ahora estás aquí comigo. Esta non. Pobreciña. Bueno, que ten unha cariña fermosísima. Sabedes que cando son pequerrechos lles gusta moito estar en manada, lles gusta estar cos irmás. Entonces, por eso é moi importante que os teñamos sempre xuntiños. E non se marchen da casa antes dos 2 meses, nunca. Porque teñen que sociabilizar ca súa nai, cos seus irmás, con outros cas, ca vida. Entonces, unha vez que chegan á casa, entonces sí, podemos quitar aos sitios, aos parques, etcétera, etcétera, sempre que estén vacinados. O sea, durante 2 meses é mellor deixalos así ca camada, ca nai. A Estrela, por certo, xa perdín, a temos por aquí. Estrela anda por aí detrás. E logo, algunha recomendación máis decidimos ter pois un canciño destes na nosa vida? Hai que ter moi en conta que teñen problemas, se non os coidamos ben, teñen problemas coa espalda. Entonces temos que ter moito cuidado coa columna vertebral porque son moi longos e entonces non saltar, non andar correndo moito, non utilizalos para andar saltando para facer agility ou cousas así, pois non é o can máis adecuado. Si é certo tamén que para manter o pelo unha toalliña húmida e despois... Bueno, pelo é que é unha pasada, Pois están sin lavar, os coida a súa mamá. Maravilloso. Sabedes que os coida a súa mamá e sabedes que hasta que non teñen unha edad como esta hora, a nai, para cuidarse de que non veñan os depredadores a comelo, vou facer unha cousa así un pouco escatolóxica, pero pois elas lamen o que é o pipí e máis os excrementos, as deposicións, para que ninguén saiba que están ali os cadeliños. Ai, claro, a nai protexendo, non? E despois son moi delicadiños dos ollos, teñen unha gran nariz e temos que ter moitísimo cuidado con que non escapen porque como colla un rastro marchan correndo. Pois hai que outro día contábamos o caso dunha señora que perdera a cadela, que se asustou co tempo e saiu correndo e non a perdía. Bueno, teñen unha cariña que che mira así, que mira que cara. Isto é que fermosa. Sabes que nós, iba a decir utilizamos, pero non os utilizamos, que se nos axudan, son colaboradores nosos nos hospitais, nos centros psiquiátricos, nos centros de maiores, nos centros que ao mellor pois teñen paliativos, etcétera, etcétera. Por qué? Porque nos dá moitísima alegría, nos dá moitísima confianza, nos dan fe na vida. E eles non teñen eso que temos nós, esa maldade un pouquiño intrínseca que ten o ser humano, a pesar de que tamén ten a bondade. Nos queren incondicionalmente. Miren vostedes que cousiña máis fermosa. Octavio, moitas grazas como sempre. E pasa a disfrutar do teu día, que é o teu día hoxe. Moitísimas gracias. Grazas, Octavio.